por la Xunta de Galicia, é dicir, se non entendemos mal, o Partido Popular está denunciando que o goberno do propio Partido Popular non cumpre co seu traballo e un ano e medio despois non puso en marcha en relación a atención temporá o contido nese decreto 183/2013. Pero que sucede? Como xa se indicou aquí pola voceira do Partido Popular, en febreiro de 2015 a Consellería de Educación publicou o protocolo de coordinación, intervención e derivación institucional de atención temporá. E, polo tanto, agora que xa teñen publicado ese protocolo que despois me referirei, vostedes traen esta iniciativa, o cal, como é habitual, lle sirve para facer unha especie de anuncio de publicidade institucional ou trasladar que parece que están vostedes a facer algo, toda unha virguería propia dunha escasísima separación de poderes, ao meu entender. Xa nos teñen acostumados a este proceder, que non por máis frecuente se volta máis ético ou máis indicado nesta Cámara. Pero máis aló diso, temos presentado unha emenda iniciativa por varios aspectos. En primeiro lugar, o protocolo é bastante vago e pouco claro. Non establece como se van a empregar os recursos para acceder aos objetivos que di que hai que alcanzar. Non establece como se van coordinar eses servizos, pero o peor de todo, non implica un aumento dos recursos públicos. Os recursos, os que fai referencia o listado existente nesta publicación, son recursos que xa estaban operativos e, polo tanto, non establece mellora ninguna nas redes públicas. Resulta unha hipocrisía que, precisamente, quenes máis recortan sistemáticamente nos orzamentos de servizos sociais en Galicia, 356 millóns menos en educación dende a chegada do señor Feijó, 374 millóns de euros menos en sanidade dende a chegada do señor Feijó, 1.155 millóns menos de gasto social, sexan que entraen esta iniciativa sin mellorar ou ampliar os servizos públicos relativos a atención temperá. Amortización de prazas de empregados de sanidade, en educación, en benestar, escolas infantís privatizadas, 2.000 profesionais menos en sanidade, 2.000 profesionais menos en educación. Claro que é importantísima a atención temperá, evidentemente, é importantísima, pero para iso hai que ter recursos e servizos públicos. Vostedes veñen de eliminar o profesorado titular, profesorado de apoio, orientadores escolares, persoal de pediatría, enfermería pediátrica, esquilmar atención primaria en saúde e dicir que con todos estes recortes vostedes pretenden constituir unha rede de atención temperá. Pero é que, ademais, vostedes introducen a privatización destes servizos, dos recursos específicos para atención temperá, porque Decreto 183/2013, artigo 8, participación da actividade privada. As entidades privadas poderán participar no desenrolo e na realización dos servizos de atención temperá. E aí está o quid da cuestión, que, inda que introduzan vostedes ao final a coletilla de que terán especial interés as empresas en ánimo de lucro, vostedes están introducindo a iniciativa privada nun servizo que deberá ser tan só 100% público. É dicir, cando, en teoría, teñen a posibilidade de crear esa rede de atención temperá e iniciala de xeito público, vostedes a abren a iniciativa privada. E aínda ponen riba con servizos que xa parten de privatización no caso das escolas infantís, non hai escolas infantís públicas suficientes e, ademais, cun servizos de educación e de sanidade, como veño de dicir, amplamente recortados. Polo tanto, rede de atención temperá, por suposto que fai falla, pero pública, e ademais para eso solicitamos tamén na emenda de Engádega unha reposición dese persoal orientador escolar, do profesorado, do persoal sanitario e dos profesionais de benestar. O demais, quédanse en anuncios institucionais en nichos para o negocio privado. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señora Solla. Grupo Socialista, señora Gallego Calvo.